Hoxe saíu o sol na capital da provincia. Sen embargo, os paraugas foron os protagonistas da xornada. Centos de estudantes encheron de cor a Praza da Ferraría para celebrar o Día Internacional das Persoas con Discapacidade. E aquí eles demostraron que, a pesares de ser tan distintos, todos vivimos baixo o mesmo paraugas. A mensaxe da sociedade é un pouco a de todos os anos, non? Porque lamentablemente hai que repetila cada ano, que é un pouco intentar que dende calquera ámbito da sociedade, ben sexa do ámbito social ou ámbito político, sobre todo, que son quen ten máis responsabilidade de poder cambiar as cousas, pois que se establezan os mecanismos suficientes para conseguir realmente a normalidade da vida das persoas con discapacidade. Ainda estamos moi loxos de conseguir esa normalidade, seguimos tendo discriminación en diferentes ámbitos da nosa vida diaria e hai que intentar e hai que seguir pois eso, loitando e reivindicando que se faga posible para que eso cada vez pois bueno, exista menos discriminación e podamos ter unha vida o máis normal posible, non? Reais ou pintados, todos os paraugas servían hoxe para defender os dereitos da sociedade, dereitos que deberían ser iguais para cada un de nós. O que nos preocupa máis é quedar excluídos da sociedade, queremos que se nos trate como unha persoa máis que somos, que se defendan os nosos dereitos, o poder decidir o noso futuro, o que queremos facer con as nosas vidas, ter dereito pois, a ter parella, a vivir independentemente na medida do posible. Este acto foi organizado polo colectivo Amizade en colaboración con Amenceras Pace, Down Pontevedra, Soga Asei, Juan 23 e a Asociación de Persoas Sordas da cidade. Ademais, o evento contou coa participación de centos de estudantes de infantil e primaria de toda a Boa Vila.